Mañá ás 9 da noite arrancará o Encontro Internacional da Zona da Zanfona en Rianxo cun concerto moi especial que terá lugar no auditorio. E o propio Cántigas da Terra que están presentes na vida do país desde principios do século case, non? En varios dos casos. Por lo tanto, é de agradecer que esa formación da man da Central Folk recale en Rianxo este venres, donde haberá tamén incluso a presenza de varios zanfonistas que unirán tamén a súa música á interpretación vocal deste Cántigas da Terra, como son Gutiérrez Álvarez, Luís Caruncho, Iván Abal, Miro Casabella, outro dos míticos tamén nomes da música galega desde aquel Voces Teibes, e tamén o zanfonista Óscar Fernández. É dicir, que temos un elenco totalmente de luxo para disfrutar este venres desa apertura. O sábado a música trasladarase á praza de Rafael Dieste co concerto internacional a cargo do italiano Francesco Giusta e do dúo portugués integrado por Pedro Viana e Joao Martins. O domingo a mediodía o Pazo de Rianxiño acollerá a xuntanza de escolas de Zanfona de Galicia, que posteriormente disfrutarán dun xantar de confraternidade. Pois intentaremos xuntar ao redor de uns 60, 70 zanfonistas, que cada un interpretará unhas pezas, como previo a botar xa tradicional rianxeira, ao final todos xuntos, e despois iremos a Taragoña a facer un xantar Z de Z que chamamos, zona da Zanfona, é aberto a calquera persona que queira vir, porque despois faremos unha pequena foliada, e ali en Taragoña na Casa Pachín, que abre especialmente para nós. Este ano destaca como novidade a estrea do documental Arredor da Roda, que pechará o encontro o domingo ás 7:30 no auditorio. Durante toda a fin de semana desenvolveránse tamén clases tanto para principantes como para expertos na zanfona, así como obradoiros de baile e de construción de instrumentos.